Que hai, parroquia? Estamos aquí co vídeo especial de 1000 suscriptores e vamos a facer a opción ganadora, que foron as noticias. Como sobrevivir a las barracas con los niños. Mira que teño lido animaladas cas noticias cando as facíamos. Pero igual é un pouco exagerado levar os nenos ao puticlub. Ou son eu solo? No, Pepe, refieres ás barracas aos bochinches das festas. Ah, vale, con todo son entrenado, vamos tanto sin facelo. Pois para sobrevivir nos bochinches é fácil, pagarlle ao gitano, con eso saber safando. Se levanta tras ser atropellado por un bus e se va al bar. Home, dixo Paco que invitaba el, non podía perder unha ocasión así, que lle chamamos o Miki do rata que é. Ao parecer tivo que pasar a noite en observación. O autobús, tras chocar con semejante mastronco, o tipo era gallego, reventou o autobús e dous a fuga. Agora isto que é unha bona, comentou o conductor do autobús. Unha manda de xabarís achegas ao San Froilán. A chegar, achegou máis dunha, pero de 4 patas sería esa sola. O parecer o pai xabarín comentou: son os porcos, fanlle o botellón e deixan todo manca por ombro. O fillo xabarín declarou: había cada porcaza. E a filla dixo: había moito marrán, pero non se aproveitaba ningún. El acceso a internet de Movistar caído en parte de España máis de unha hora. Descubrín que vive máis xente na miña casa. Din que son a miña familia. Por agora parecen majos, comentou un afectado. Foron momentos moi duros. Tiven que facer má pera de memoria, como aos Cromañóns. Un rapaz de 15 anos tivo que ser internado. Non presentaba secuelas físicas, pero solo repetía: era Ránquez. Detienen a un hombre por cobrar la pensión de su padre, fallecido. El arrestado y su mujer ocultaron el fallecimiento y lograron 105.000 euros hasta que fueron descubiertos. ¡Ay, no me digas que morreu papá! Dios mío, que disgustazo, comentou o detido. Iban mandando a pensión e claro, parecíanos feo dicirlle que estaban cometendo un error. Non era por non molestar, declarou a muller. Eu xa me cheiraba algo, dixo un veciño da parella. E ata aquí as noticias do telefriario. Quedounos un pouco corto, non? Sí, liberada a bestia. Estamos hoxe aquí co Pichu Cuellar, que tal, Pichu? Bueno, moi ben, non? Hoxe fai un día estupendo, vaya o Lorenzo que é a cousa fina, todos os meus compañeiros están facendo un entrenamiento fantástico, todos teñen moita calidade, todo moi ben. Pero me cago en días, como podedes ser tan cativos, hostia? Venide polas sillas de rodas, panda de parapléjicos, joder. Valedes parada, hostia, equipo que vou, equipo cheo de inútiles, hostia, pero esta é increíble. A que non valedes nin pa defensar do Celta, joder. Veña, dalle, arranca, va, dalle. Venga, hostia, móvete, joder. Dios, ser máis bajo que un funcionario andaluz, hostia. Vamos, te menos co micrófono de jalloso, joder. Move aí a ver se roubamos dunha puta vez. Son eu todo. Robei, Pichu, non vale, fixéchesme falta. Como que falta? Mira, amigo, se che fago eu falta, enteraste. Que vuelan los miembros, entendido? Juvenil, atende para aquí. Se me rouban, vas tío a medio no meu sitio, vale? Sei onde vives. Quedouche claro? E nada, que estou moi contento nesta nova etapa no Leganés. Si, agora xogo no Leganés. Estou ca roupa do Sporting de Gijón porque roubei na cando estaba ali. E agora uso a para entrenar e vendo a que me dan nova do Leganés. Ten que ser así. Tamén me deron 30 euros para botas, fun ao Decathlon comprei as de 10 e 20 euros para el Pichu. Hai que espabilar, se pode dar toda a vida a miñoca, joder, que senón a vida pásanos por riba. Notamos un gran cambio na tua actitude, non? Agora parece que eres un tipo moito máis tranquilo. Sí, eu agora abracei el buen rollismo, eu agora son un pasamanos. Pregúntalo, Eu agora Pichu, pode pasar o que sea, que non me altero por nada. Teño un trato cos compañeros exquisito, trato con eles, pero perfecto, son como a da miña familia, tratos igual que os fillos da puta da miña familia. Non me altero por nada, imposible. Precisamente deso che quería falar, que daba a tua muller falando con Bertín Osborne. Bueno, serán amigos. Bertín Osborne é unha excelente persona, é un gran cantante, é normal que a miña muller se interese por ter unha amistad con el, ou a mellor é que eu quero contratar para o meu cumpleaños, que é hora pronta, que me dar unha sorpresa, que a miña muller é moito de sorpresas, e agradezcolle moito, e non estou, por iso non me vou alterar pa nada, que teño plena confianza. Tamén se di que a Guardia Civil vai a facer un dispositivo o día da festa da tua parroquia, van poñer control en todas as carreteras, incluso nas pistas do monte, que che parece eso? Pues estupendo, pareceme unha idea genial. Agradecerlle á Guardia Civil todo o que fai por nós e que nos cuiden un día tan señalado como as festas da parroquia. E nada, eles están a facer
no seu traballo, como estás ti, como tú eu e como estamos todos, non? Hai guardias civiles que son excelentes personas, eu non conozco ningún, pero seguro que os hai. Eu só podo ter palabras de gratitud por cuidarnos nunha fecha tan señalada e por estar aí sempre para velar pola nosa seguridade e non por andar a recaudar como poderían facer. Un saludo e un bico moi fuerte para eles, e que moitas gracias, claro. Tamén queríamos saber si un tema, xa aproveitando que eres unha persona que non te alteras por nada e que está moi tranquila, queríamos que nos deras a tua opinión sobre el proceso, non? Sobre o tema da independencia de Bueno, Cataluña. é un tema moi bonito para falar, porque dixas o que dixas non vas a enfadar a nadie, non? Eu, a verdad, que de política non sei nada, prefiero non meterme, eu simplemente dicirlle á xente que chamo ao diálogo, non? Que ao final todos somos personas e que vamos a intentar levarnos ben e arreglar todo por uns cauces pacíficos. E nada, que disfrutemos da vida, que mira que diaza de sol fai hoxe, que ben estamos aquí, estamos no primeiro mundo, vivindo unhas vidazas con algo de cartos nos bolsillos, algúns teñen máis cartos nos bolsillos porque son uns corruptos de miñeques, bueno, é igual. Nada, que disfrutemos dos bons momentos que pasamos na vida, que ao final é o que imos levar, non? Eu, como dicía a miña abuela sempre, desta vida llevarás panza llena e nada máis, así que xa sabedes, a disfrutar, que son 2 días e un é lunes, así que... Por certo, que chamou Seprona que non che van quitar o niño das velutinas. Me cago hasta no forro dos coños da paloma que preñou a Virgen María. Me cago hasta en Lázaro que se levantou e andou. O anduvo, o anduviese, o anduviera andado. Quedamos claro. Me cago hasta en Satanás. Pero a que carallo vos costa vir quitarme o puto niño das velutinas? Que queredes que o quite eu? Puto cartel de Virgen todas as veces o mismo. Que queredes que o quite eu? Pa, que colle pamba, ca escopeta, que lle pego un tiro, ese é o que queredes? Ou póñeme desde abaixo e fago unha pera a ver se chego calentada e tapo o burato, ese é o que queredes? Que teño pinta eu de Spiderman, vederme aquí co pijamita de Spiderman para trepar polo árbol para quitar o niño das velotinas, eso que queredes? Que me levante e me escoñe, pero vos estades mal da puta cabeza, vos estades mal da puta cabeza, se en vez de estar meténdolle GPS ás troitas, localizador ás troitas, que pa que lle metedes localizador ás troitas, sabes onde están as troitas? No río, as troitas están no río, sorpresa, non contabas con eso. Non vos vai localizador a vos, non, sabes por qué? Porque sabedes onde estades na taberna, que é onde estades todo o puto día, me cago hasta en Satanás bendito, hostia. Pero parecemos normal que nos deixades en pelotas sempre. Pa que estades, pa que estades? Se queimo na miña horta unhas ramas da poda, estades aí pa a multa, pero subindo a miña casa, que é unha miña casa queimo que me sale dos collóns, entendido? Pero eso estades finos, para velutinar, no, verdad? Pero eso non estades, pa unha puta vez que facedes falta, pa unha puta vez da vida que me facedes falta e non vides. Anda que vos deu moito polo cu, que non sei nin pa que carallo estades, hostia. Mandádeme a min os antidisturbios, mandádemos á miña casa, que de saber o que vale un peine de cajo e tal. Mandádemos aquí, que os vou correr hasta Cataluña, vamos parecer as catalás, vamos parecer ovellas vos van parecer, en diferencia comigo. No, estádesvos pasando moito, estades xogando moito con lume, e de vos queixmar, isto é a última que vos paso, así de pequeniña, Ajo en Cristo, que baixe o niño das velutinas, e que hai que ter collóns. Sabes o que vou baixar? Vou baixar unha hostia a cada un que depois ides andar fino, non me toquedes máis collóns, que estou moi quente, non estou para andar xogando estas bromitas, hostia. Que me pique unha que vos ides enterar. Pero bueno, non dixo nada máis. Marcho que... Ou volvo e cago todo que non me quedei a gusto. Deixame marchar que non van a falar. Me cago que volvo, vou marchar e queda así. Vou volver me cago hasta Dios. Deixame marchar que deixe que hai unha hostia a ti tamén, Era unha broma, picho. Buen Dios. Vedes o que pasa cando dades hostias na mesa e movedes o micro? Hai que andar con cuidado, hombre, hai que andar con cuidado. Espero que vos gustara o especial de 1000 suscriptores e... vamos cos saudiños. Un saúdo para Adam Falcón e Cholas, patrocinado por Piensos Viona, cousas deles. Outro para o fillo de Emilio de Pío, o auténtico párroco das tabernas. Outro para Borja e Brian. Este vaise para Diego, que tendes un grupo de WhatsApps no que vedes os vídeos, pois que sepades que tedes unha rata dentro dese grupo que anda mandando fotos e amenazou con mandar máis. Así que a ver si pillades a rata. Saudar tamén a DJ Diego, a Óscar Somozas e tamén a Escopeta Desbocada de parte dos teus amigos do Café do Tanatorio. Este vaise de Dani Galle para a súa muller Estíbaliz, unha foto de antes da boda, e ela é de Navarra e non entende nada do que pasa na Telegaita. Tranquila, Estíbaliz, a veces eu tampouco.
Felicitar o aniversario a Rubén de parte dos demoníacos. E un saúdo pa Peña Lío en Río, do día que ganaron o cono da UEFA. Claro que si, hai que ter humor. E outra para Peña Hígado de Tristán, que é un dos mellores nombres de peña que oín na miña vida. Saudar tamén a Escuaz Irmãos de parte de Javi. Felicitarlle tamén o aniversario a Julio, que estivo o 10 de outubro. Moitas felicidades de parte dos teus amigos de Burela, que che fixeron este debuxiño. Espero que o pasedes moi ben. Saudar a Martín e a Darío de Suxo, que pola foto debían estar na festa da Lamprea. E tamén a Toño, que aquí o vemos repostando para seguir cada dura etapa. Un saúdo moi forte a María da Rosquilleira, a nosa fan máis lonxeva con 93 anos e siga ao pé do cañón vendo os vídeos da Telegaita e apoiándonos. Moitísimas gracias, un dos saúdos que máis ilusión me fixo facer. Que sepas que Pepe da Cocha non olvida aquel verán que pasaste xuntos. Non olvido, non. E saudar tamén aos que non mandades fotos porque sodes os bajos. A José dos Millos, o alcalde das Teixugueiras, ao grupo de WhatsApp Cuñados Gallers e a Martín Outeda. Saudados todos, cada vez os saúdos duran máis. Ao final vamos ter que quitar. E nada, xa sabedes, compartido con todo o mundo, dade a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades. Como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartilo cos teus amigos. E se non te gustou, mandalle aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like. Se sigues vendo esta que estás enfermo, que esperas que pase? Xa está, acabou o vídeo. Saleu o vello, non vou dicir nada máis. Bueno, sí, unha cousa. Para os moi fans, por eso digo aquí ao final. Estou preparando para facer un directo daqui a 2 semanas. Farei no en Twitch, porque non o sei facer en YouTube. Nada, pois vai ser unha tontería. Estamos a poñer a xogar a un xogo e mentras me preguntades cousas, contéstolas. Se son capaz de poñelo a funcionar, que ainda está por ver. Así que nada, dade atentos. Para a semana confirmo no vídeo o día que vai ser e a hora. E se hai algún cambio, poñerei nun Twitter. Veña xentiña.